Isto que escoitas é o motor dunha Vespa, protagonista non só da idea romántica da viaxe por Italia xunto ao famosísimo Cinquecento, senón posiblemente o medio de transporte máis cómodo e intelixente para percorrer a nosa ruta de hoxe. Así que pon o casco e sube porque temos por diante un itinerario de 55 km con moitas curvas, casas con moita cor que se abrazan cantís arriba e un mar tirreno aínda de cor turquesa grazas a Poseidonia Oceánica. Benvido, benvida á Costa Amalfitana. Moi boas, son Cristina Terceiro e isto é Viaxantas Podcast. Comezamos. De seguro que algunha vez che pasou como a min, que tiñas tantas ganas de visitar un lugar que, cando por fin puideches ir, tiñas as expectativas tan altas que nada máis chegar, pois, o golpe de realidade foi brutal. Pois iso me aconteceu a min coa Costa Amalfitana, un lugar que protagoniza películas, series, que enche as nosas redes sociais de fotografías e de vídeos idílicos que nos xeran estas expectativas tan altas. E claro, unha vez ali, pois non é ouro todo o que reloce, xa o di o refrán. Neste episodio contoche o que paga e non paga a pena facer pois na Costa Amalfitana, segundo a miña experiencia de máis ou menos 5 ou 6 días polas vilas de conto que conformaban a antiga República Mariñeira de Amalfi e que, sen dúbida, son un dos balcóns máis fermosos de Italia. Un lugar hiperpoboado que se fixo popular a base de que a jet set estadounidense a escollera para veranear ou para inspirarse e que aínda se mantén entre os destinos máis buscados en Google ano a ano. Por que será? Ímolo descubrir coa axuda doutra viaxanta, unha compañeira xornalista que coñece bastante ben Italia. Ela é María Sabarís. Benvida. Hola, moitas grazas. É unha das creadoras de Fora de Mapa, un podcast en galego sobre minorías en Europa, que se non coñeces, bule e dalle unha escoita, porque moitas veces, ademais do contexto histórico e cultural sobre as rexións que visitan, tamén ofrecen, pois, algún que outro consello turístico, verdade? Sí, bueno, pues sempre para, digamos, localizar un pouco a xente nos sitios, pues sempre recomendamos sitios para visitar, pero bueno, non o teu nivel, é un pouco como de contexto para que a xente, a veces moitos sitios estivemos, noutros non, entonces pues tampouco, pero bueno, nos que estivemos, pues sempre, pues decimos a xente que pase por ali, se lle apetece, pero vamos, até aí. É unha boa combinación, entón, porque episodios como o de Irlanda, no que estivestes hai pouco, tamén aquí en Bélxica, non, no que aportades ese trasfondo, non, que hai detrás dun determinado lugar, pois está ben sabelo. Xa falábamos no episodio anterior que ir con algo de coñecemento sobre a cultura do lugar, pois axuda, non, a entender mellor o que temos diante. Pero cóntame, a ver, de onde che ven a ti ese interese, ese vínculo con Italia? Eu teño unha relación con Italia eu lembro cando era pequena, empezando por isto, que non sei por que eu quería ir a Roma. O sea, o meu sitio favorito no mundo, sen coñecelo, era ir a Roma. Eu creo que foi cando empecé a estudiar arte, ou non sei, bueno, sempre quixen, Italia sempre era un país como que estaba na miña órbita, digamos. Despois, xa na universidade, fun de Erasmus, estuve en Erasmus en Milán, no norte, e despois, pois, tipo, circunstancias da vida, pois coñecín a meu mozo, que é italiano, do sur de Italia, da Puglia ou de Apulia, e por iso, pois agora, digamos que teño unha relación personal xa con Italia, pois de xa hai 6 anos ou así, de ir frecuentemente, digamos. Nós sempre que pensamos nos italianos, non sei, hai como, igual que dos españois, dos galegos, non, sempre hai como un estereotipo, non, do país e dos seus habitantes. Nesta rexión en concreto, non sei se, ou, bueno, non sei cal é a tua percepción de como é Italia, como describirías os italianos para alguén que ao mellor nunca estivo? Pois, a ver, Italia, eu viví no norte, agora, bueno, agora non vivo, pero bueno, agora teño moita relación co sur, realmente é un país que é moi diverso, do sur ao norte. A ver, España tamén é un país diverso nese sentido do sur do norte, pero as diferencias que hai en Italia eu creo que son moi, moi, moi acentuadas. Na xente, pero tamén pois nos servizos, nos servizos públicos, digamos. Entonces, pois,
sí que é verdad que no norte teñen este concepto da Italia que traballa, que non é real, pero sí que é verdad que eu cando estaba ali de Erasmus a xente, pois, ás 6 da tarde, sobre todo no inverno, aquelo era, aquí non había ninguén pola rúa, todo o mundo estaba en silencio na casa, se facía ruido no piso, viña o veciño dicirche, oes, que estamos, xa, en plan, sabe, era como sí que era unha... Eu cando cheguei, de feito, dixen, ostras, isto é Italia, isto non é Italia. Tiña la idolatrada, non? Quizás o Claro, que sí, leras ou sí, do é verdad que... que é diferente, claro, eu estivera en Roma e claro, Roma, o caos en Italia é parte da Italia, non? Entonces no norte non hai caos, o sea, ou é mínimo ese caos. Exacto. Sí que, bueno, caos cos coches e tal e cual, pero na xente, teño moi claro que, pois, traballar, non sei, a economía, todo funciona e tal. Pero é certo que no sur, esa sensación de que nada funciona, ti falas con, o sea, cando falaba con o meu mozo antes de ir a tarea, non, é que isto así non funciona. Como non vai funcionar isto? Como me vai funcionar isto así? Por exemplo, cosas da sanidade pública ou cosas. Non, así non é. Eu, a ver, decía a meu mozo, a ver, Cristian, me estás aquí troleando. E claro, despois vas ali e daste de conta de que é verdade que é un mundo diferente. O sea, todo, as cousas, como digo eu, en Italia, pois, non, no sur de Italia non hai tanta norma, digamos. Se pode facer, faise, e se non, pois non se fai. E eso refleja un pouco, pois, por exemplo, pois en temas, pois eso, que fala, pois do parking, do conducción, da sanidade, da educación tamén, de todo un pouco. Ti móvaste maioritariamente en coche cando vas a Italia ou usas moito transporte público? Porque esta foi unha gran pregunta que eu me fixen, non, cando estaba un pouco a organizar a viaxe. E claro, ao final, eu iba cun tempo pois moi acotado, o de sempre, non, que queres ver o máximo posible, e pensei, bueno, non é tempada alta, supoño que o tema do coche nos vai a facilitar un montón as cousas. Pero claro, lera un montón en blogs, non, todo o que isto implicaba, non, o tema do tráfico, o tema dos parkings, non, digamos que era unha persoa máis a comer á mesa, non, se o queres plantexar deste xeito. Non sei cal é a túa experiencia nese sentido, cando falamos do sur, entre o transporte público e o coche, si recomendas un ou outro... Home, eu non confiaría no transporte público para viaxar polo sur de Italia. E ti sábelo un pouco, porque creo que viviches unha experiencia tamén cando estiveches en Pulla, tamén ibas polo que escoitei no podcast, non? Cos Sí. autobuses e tal. A ver, eu nunca usei o transporte público. Bueno, solo, precisamente na Costa Amalfitana, que por unha cuestión de saúde utilicei un autobús, pero nunca utilicei o transporte público. Eu cando lle pregunto ao meu mozo, por exemplo, no seu pueblo, hai unha estación de tren. E digo, pero este tren a onde vai? No, bueno, vai a leche ás veces, pero despois vai a este pueblo. E un día vin pasar o tren e dixen, pero este tren é servible. Pois que son moi vellos. Ninguén o usa, iba baleiro. Entonces, realmente, a non ser que teñas unha necesidade, pois porque non tes vehículo propio ou non tes ou vas facer unha viaxe máis longa, non tes onde deixar o coche, pero en xeral a xente usa o coche. O sea, eu non vexo aos italianos utilizar os italianos do sur, falo, utilizar os medios, pois autobuses, trens e demais. Ou motos, eu sí que vin moitas a típica Vespa, non? Entón, porque claro, digamos Sí. a estrada da Costa Amalfitana é unha serpe totalmente, é moi estreitiña, entón, que pasa? Que se ti pillas unha caravana, morriches aí a miñoca durante moito tempo, non? Porque Sí. ademais non tes onde virar, basicamente, o sea, Sí. tela que case facer toda, non? Ou cometer algún tipo de infracción, que, claro, somos todos moi responsables e non facemos, pero sí que é certo que a xente dali, pois, moitas veces sí que utilizas as Vespas porque é un xeito de moverse máis rápido. Aínda así, eu creo que a conducción, eu considero que eu non lle teño ningún tipo de medo a conducir, síntome moi segura no coche, o sea, sempre non teño ningún problema en levalo case en ningunha circunstancia, pero que aquí
están tolos. O sea, eu definiría como que menuda tolemia de xente que, quero decir, eu son rápida saindo nos cruces, fago xiros no momento, o sea, non teño medo a reaccionar, pero que eles non teñen paciencia ninguna. É dicir, métense diante dos coches, saen sen mirar, se ti tardas 2 segundos porque... No, o sea, é outro mundo. Sí, o sea, totalmente de acordo. É certo que dis das vespas, que non o dixen, pero sí, e sobre todo cando empeza a época do bo tempo, ali todo o mundo anda con vespa. Todo o mundo ten unha vespa na casa. Pero o de conducir por Italia e ver conducir os italianos é como, en plan, por favor. O sea, eu hai anos, hai uns anos, fun precisamente con Juan, con uns amigos, pois por Albania, Macedonia, e dicíame a xente, eu era a que conducía. Xa verás, un Cristo para conducir, non sei que, non sei canto. A ver, sí que é un pouco caótico, pero a xente non vai rápido co coche. Entonces, pois vas pasando, non hai digamos, unha condución ordenada, pero con paciencia, con tranquilidade, vas entrando, vas saindo. Pero en Italia o problema é ese, que non teñen paciencia, van super rápido co coche, e ademais é que como non saias, cando tens que sair, pi. O sea, eu non sei como non se lles teñe que cambiar o claxon do coche pois varias veces ao ano, porque non é normal o que usan o pito, vamos, o claxon, para ser máis tarde. Sí. Se non tes paciencia, nese caso é como, bueno, pensa 2 veces se queres ser o conductor ou conductora, non, nesta viaxe. Despois, dito de outra maneira, claro, o coche dache moitísima máis liberdade, pero é certo que come a mesa porque os prezos, por exemplo, dos parkings son brutais, non? Entón, iso é algo que eu non me acababa de creer, non digo, bueno, isto seguro que é unha exageración, que seguramente que pasa pois en agosto, non, en plena ou en xullo, en plena tempada alta, cando non hai... No, todo o tempo, o sea, os prezos estamos a falar de 7 euros a hora, 11 euros a hora, unha cousa así, non? Entón a min eso sí que me chamou a atención, e se teño que volver, a verdade é que non sei como, o sea, sí que o mellor o plantexaría de outra maneira, non? Porque é verdade que o ferry é máis caro, pero sí que é moi cómodo, non? Sobre todo para visitar segundo que lugares. Pero bueno, eu creo que nos estamos adiantando moitísimo. Imos empezar, se che parece este percorrido, pois por Sorrento, que é unha desas vilas, digamos, nas que moita xente fai base, non? Nas que se quedan porque é verdade que as vilas da Costa Amalfitana son extremadamente caras, mesmo en temporada non tan alta, non? Porque hai, pois, ao mellor pouca oferta, porque teñen moito turismo, pois, americano, australiano, que colapsan, os prezos tamén un pouco se adaptan a esa realidade, non? Ou a eses bolsillos, digamos. Entón, Sorrento creo que sí que ten moita oferta, duns prezos moi variados, e está moi ben comunicado de moitos xeitos con todas estas vilas. Ti como organizaches? Bueno, pois eu realmente onde cheguei foi a Nápoles en avión, e xa, pois, estuve en Nápoles, pero xa o primeiro sitio que fun precisamente foi Sorrento, e dormín ali, tamén para evitar un pouco entrar de cheo xa no que era nos sitios máis turísticos da Costa Amalfitana precisamente polos prezos dos hotéis, porque que de dormir en Sorrento, eu non sei se ti dormiches en Sorrento, pero de dormir en Sorrento a dormir a Positano, o sea, os precios pois cambian moitísimo. Eu sou que eu fun en temporada baixa, pero ademais Sorrento é un sitio que non ten non é tan famoso como o resto de vilas da Costa Amalfitana. E a min, por exemplo, pois gustou, creo que é un dos sitios que máis me gustou a min. Eu penso que Sorrento ten moita vida precisamente porque unha gran maioría da xente que viaxa durme ali cando visita esta zona. É un lugar que está moi ben comunicado coas vilas da costiera, pero tamén coas illas e con Nápoles. Ten moitísima oferta hoteleira para todos os bolsillos e, sen dúbida, bueno, pois é unha boa opción. Que ten para ver? Pois, a ver, por exemplo, o centro histórico, que en canto cae a noite, pois se enche de xente. Non me gustou moito que esta zona, pois, xa ten case máis tendas de souvenirs e terrazas que vida local real, pero ainda así está ben dar unha volta e perderse por estas rúas estreitas. Podes mercar algo de coiro ou o típico limonchelo que ven precisamente desta rexión, ou a versión sen alcohol, non? O granizado de limón que sempre senta ben, especialmente no verán cando a calor apreta. Despois está tamén a casa comunal, que ten un pequeno xardín
que sempre se enche ao caer o sol porque, bueno, pois ves como anoitece sobre o Golfo de Nápoles coas illas tamén ao fondo co Vesubio, que paga a pena. En xeral, todo o paseo paga a pena porque ten un caer do sol, a verdade, moi interesante, moi fermoso. Polo menos para min que me gustan tanto pois as postas de sol. Dende ali tamén ves a Marina, que é de onde normalmente saen os ferris. Podes baixar collendo un ascensor que che custará máis ou menos €1. Eu non faría. Hai opcións para baixar utilizando as escaleiras, hai que mover un pouco o pompis, facer algo de exercicio tamén, xa que estamos nesta zona. Pero bueno, se hai algún tipo de problema de mobilidade, que saibades que hai estes ascensores. Xusto a carón da comuna está o claustro de San Francisco, que é un dos monumentos máis antigos de Sorrento, do 1300. Un lugar construído sobre os restos dun antigo mosteiro que me chamou a atención porque nese momento exhibía arte religiosa, na miña humilde opinión amateur, pero bueno, quen sabe. E no interior, ademais, teñen unha galería de fotografía privada que é moi peculiar. As vistas dende arriba non son tan tolas, pero as fotos son moi bonitas. A min que me gusta moito a fotografía, pois transmiten un pouco como é a vida, non, na costa amalfitana, pois non de agora, senón a través do paso do tempo. Iso sí que me pareceu moi interesante, gustoume moito. Pasei un bo cacho por ali dando voltas na galería. Creo que pagas €5 pola entrada, se non lembro mal. E despois está pois a Catedral de Sorrento, que parece bastante pequeniña, pero está moi ben preparada. Imaginadevos tamén que eu, pois eso, viaxei na Semana Santa, e entón aí, pois, claro, supoño que todo o que son os edificios religiosos pois están un pouco máis coidados. No interior, ademais, tiñan un Belén exposto que está aí todo o ano, que é bastante grande. Os Beléns, a verdade, que lles gustou bastante. En Italia, en todos os templos, había algunha representación. Pero imos xa entrar na costiera, por fin. A nosa primeira parada, se imos dende Sorrento, pois ten que ser, sí ou sí, Positano. Un dos lugares sobre os que eu tiña pois unhas expectativas máis altas e posiblemente tamén o que máis me decepcionou. Pasouche a ti, María? Pasoume absolutamente. Por un lado, pasoume positivamente da costa en sí. O sea, a costa, as vistas, a paisaxe, eso superou as miñas expectativas, teño que dicir. O sea, sí que imaginaba que era un sitio bonito, pero gustoume máis do que, o sea, as vistas, a paisaxe, as rutas que hai, que xa falaremos e tal, gustoume moito máis esa parte natural e paisaxística do que me esperaba. O que non me gustou tanto e que foi que un pouco pois desilusión foi a vida precisamente pois, non sei, nas vilas, esa sensación de estar feita para o turista e que, claro, cando, sobre todo en Positano, que como foi nunha época que non había xente, o sea, realmente non había xente. Nótase que é un sitio que está feito está feito para os turistas e no que non hai vida local. O sea, hai notas, sabes, cando non hai turistas e de repente dis, pero aquí non hai nada. Ahora xa non pasa tanto, pero pasaba un pouco antes en Sanxenxo. Cando eu era pequena, ías a Sanxenxo na época de que non era en inverno e non había absolutamente ninguén. Ahora cambiou un pouco, non? Pero en Positano pasaba así. O sea, non hai vida, non ves ese, non sei, ese bullicio, esa vida local, que é un sitio pois moi bonito, pero nese sentido quedei un pouco chafada. Pero as vistas son espectaculares. O sea, para min as vistas son espectaculares. Fálase moito de que é como un balcón ao tirreno, non? En realidade, sí, son povos que medraron en pendente, cantís arriba, e por iso a moitos deles pois tes que acceder a través de escaleiras interminables, Positano un dos exemplos máis claros, así que vaite preparando para camiñar e subir, especialmente porque a aerografía é moi particular. En Positano pois hai moitos hotéis que xa che din, non? Que tes que ter en conta que hai 1 kilómetro mellor de escaleiras para acceder ao hotel ou tantos minutos de subida, un pouco para que te fagas unha idea do que iso implica, non, na vida do lugar. Tamén tes que saber que se chegas en ferry eu creo que facilitas moito a túa vida, non? Aforrarás diñeiro do aparcadoiro, tamén pois o tempo de espera, non, para poder acceder. O que sí é que tes que revisar os horarios, porque é certo que non son 24 horas, e o último, que para nós sería o mellor pois as 8 e pico,
dependendo da tempada pode rematar ás 5:30, 6, entón é algo a ter en conta. Que hai que ver ou facer en Positano? Pois, por suposto, percorrer todas esas rúas estreitas cheas de tendas, de restaurantes e, sobre todo, con mercados de artesanía, xarbóns e con limonchelo, non? O famoso limonchelo. Pero hai máis cousas para ver. Está tamén a igrexa de Santa María da Asunción, que, como todas nesta zona, están decoradas pois coa técnica maiólica, en cores verdes e amarelas, unha cúpula preciosa. O templo, ademais, custodia unha imaxe bizantina cunha virxe negra que leva pois o neno no ventre, que se di que chegou a Positano alá polo século XII. Obviamente ten unha lenda detrás. A lenda di que cando o barco que transportaba a imaxe pasou á altura de Positano, por algunha extraña razón non puido continuar camiño. Uns din que polo estado do mar, aínda que parece ser facía bo tempo, a saber, quen sabe, e outros porque os mariñeiros escoitaron de repente unha voz que lles dicía detédevos, detédevos, e dende entón, por suposto, di a sabedoría popular que a Virxe foi a que pediu quedar nesta praia onde pouco despois se construiría a igrexa. Que hai ademais debaixo da igrexa? Pois os restos dunha antiga villa romana que aínda se pode visitar para gozar sobre todo pois dos frescos que se conservan. Imagina, frescos duns 2000 anos de antigüedade. A maioría das fotos e de vídeos que ves nas redes sociais, as máis virais, están sacadas principalmente dos hotéis e restaurantes máis exclusivos de Positano. Así que, se ti queres copiar sen pagar, digamos, a peaxe non de aloxarte ou comer nalgún destes lugares, terás que ser un pouco pícaro ou pícara para capturar esas instantáneas. E despois as praias xa che digo que non son nada de outro mundo, son praias de pedras, con moitos chiringuitos e tumbonas con servizo de bar, e supoño que daí veu un pouco en parte a miña decepción, non? O que case sempre paga a pena aquí son os sendeiros, non? En Positano está, por exemplo, dos Namorados, que é un percorrido curto duns 10 minutiños e que basicamente conecta dúas praias, outra opción máis para gozar, non? Do horizonte, desa orografía pois tan característica que fixo famosa a Costa Amalfitana. Eu, ao final, a sensación que me queda despois de visitar a Costa Amalfitana é que a xente que lle fai sendeirismo e que lle gusta pasear e que lle gusta disfrutar da natureza é un sitio genial para iso. Se non, a outra opción é pois estar tumbada nunha tumbona na praia. Sí, porque tampouco son espectaculares as praias. Ao final non sabes un pouco. A ver, os sitios son moi característicos porque, ao final, como diste, son balcóns, todo, máis ou menos, sobre todo Positano. Un sitio, pois, supoño que cando hai moito bullicio, pois deixaste levar un pouco non sei, polo ambiente, non? Pero, ao final, pesa máis, creo, o tema natureza que outro. Imos seguir entón a nosa ruta e se consigues ver a entrada, pois rematarás en Praiano, un lugar de paso no que paga a pena que baixes a estirar as pernas e dar un paseo, un lugar onde deixarte guiar polas sinais de porcelana e sobre todo pola vida local, non? Que especialmente vas a notar fronte á parroquia de San Luca, unha igrexa dende a que tes unha boa vista de Positano, e onde vas a poder apreciar tamén pois esa técnica maiólica na cúpula, non? Continuando pola famosa ruta 163, darás de cheo co fiordo de Furore, imposible pararse vas en coche, basicamente porque non tes espazo físico na estrada para apartar, así que nada, verás moita xente ali agardando a que o bus os colla. Basicamente é unha lingua de mar que se mete na terra e que destaca porque está conectada cunha ponte e moitas barquiñas que o fan pois moi fotoxénico, non? É o que é. Así que imos seguir camiño ata dar coa Grota do Esmeraldo, un lugar que case marcho sen ver porque é difícil de atopar sitio tamén para deixar o coche e cando por fin o logras sempre hai algún cascarrabias intentando sacar proveito e cobrarche aparcadoiro na vía pública. Algo que as autoridades pois deixan facer, se o ven pois obviamente bótano, pero ben, como turista rematas por pagar, non sei, os 2 euros que che pide o señor, basicamente por non arriscar a que lle dé un bastonazo.
o coche. En fin, no noso caso a terceira foi a vencida e a verdade é que a grota é basicamente unha especie de piscina cuberta natural de auga salgada con paredes formadas por estalagmitas e estalactitas, famosa sobre todo porque a única abertura que conecta a cova co exterior, ademais da entrada, está no fondo. Así que por aí entra a escasa luz do sol que tingue dunha cor azul moi especial pois esa auga, non? A entrada inclúe un pequeno paseo en barca no que che van contando un pouco como se formou a cova, tamén as peculiaridades da mesma. Por que se chama das esmeraldas? Pois moi sinxelo, porque cando chapuzas un pouco na auga, a sensación que dá é que están a caer esmeraldas ao teu carón. É unha visita bastante rápida, uns 20 minutos, que, por suposto, dependen das condicións do mar, non? Pero está moi ben, eu creo que paga a pena. Ademais, o fondo ten sorpresa. Se te fixas, podes atopar mesmo un Belén sumerxido ao que peregrinan buzos de toda Italia o día 25 de decembro para deixar, pois, ofrendas florais a carón do neno. É moi interesante. Ademais, no noso caso, o, digamos, barqueiro era moi simpático, pasouse todo o tempo pois cantando, non? E facendo pois a visita moi interactiva e moi amena para un pouco pois para que te sentises como na casa, non? E disfrutaras desa experiencia. Se, por exemplo, vas a facer a ruta polo Sendeiro dos Deuses, esta pode ser unha parada previa moi faciliña. Ademais, pecha bastante cedo. Así que nada, aquí nos queda esa grota de lo Esmeraldo. Seguimos, a nosa próxima parada vai ser a vila que precisamente lle dá nome a esta zona, Amalfi, unha vila moi fermosa na miña opinión, non sei ti que dis, María. Concordo, absolutamente. De feito, eu quería ir á Costa Amalfitana por Positano. E cando deixe... O sea, o meu percorrido foi Sorrento, Positano, Amalfi. Claro, cando cheguei a Amalfi, lembro que lle xa me emocionou. Bueno, por fin chego a unha... Bueno, Sorrento tamén me gustara, pero por fin chego a un sitio onde hai vida. Había un mercado, había xente facendo as cousas diarias da vila, que tampouco é unha vila moi grande. Sí, é unha vila turística, hai moitos postos turísticos, pero a sensación que che queda é que hai vida. Porque en Positano non había nin ese caos italiano. Despois a min en Amalfi o que me gustou é que polo menos pois ten unha parte histórica e ten, digamos, museos interesantes, como por exemplo, a min encantoume a experiencia do Museo de Papel, non? Que che ensinan un pouco como se facía o papel ao xeito amalfitano, non? Sí. Que é moi curioso porque é feito como con algodón, entón é, pois, ideal para pinturas e para esta cousa. Digamos como que é algo diferente que che rompe un pouquiño pois esa sensación de que estás facendo unha ruta que non ten nada no medio, digamos, nada de cultura ou de historia que che poida aportar. Sí. E outra, por exemplo, que a min me gustou moito foi a catedral, non? Sí, me pareceu brutal. O sea, esa misturanza de estilos, non? E de que realmente unha catedral que xa te chama a atención con esas escaleiras maravillosas, non sei, ti estiveses ali tamén? Sí, eu estuve na catedral, sí, a min encantoume. O sea, de fora xa é bonita, por eso que diste, porque ten aí moita mezcla de estilos. Esa mezcla características de cores, como de arrayas, non? Lévate un pouco a pensar en un estilo pois como mesmo árabe, non? Como nunha conexión así máis arabesca, porque pois iso, é unha escalinata enorme, ten uns arcos, este é a Catedral de San Andrés, e despois ti entras e ten unha especie de pois é como un museo, non? É a entrada ao museo é a través dunha especie de patio interior. Sí. Por suposto, pagas entrada e demais, e dentro pois hai o típico pois obras de arte, teñen as famosas criptas, non? Que son tan espectaculares. E despois xa entras á igrexa, que tamén chama un pouco a atención, pero igual menos. Eu creo que o máis espectacular é esa vista exterior, que está rodeada, por suposto, de terrazas onde a xente pois pode tomar un café ou comer ou que sexa. Sí, é verdad que ten un estilo, eu creo que chamase así, como un árabe siciliano, non sei moi ben como se chama ese estilo, pero
Sí, é moi característico. E dentro, a min lembro que visitei unha parte que era, o sea, o que distía a igrexa en sí, a mellor non é espectacular, pero todo o anterior sí que merece a pena. Sale un pouco de pues sí, do que esperas, non? Da Costa Amalfitana, pues todo. A min eu recomendo realmente visitala. Voume deter un pouco máis en Amalfi, non? Esa vila que é patrimonio da humanidade e que visitan anualmente pois miles de turistas. Se escoitas habitualmente o podcast xa sabes que a mí me gustan especialmente as historias, así que vouche contar unha. Amalfi era o nome da ninfa da que Hércules se enamorou profundamente. E como non podía ser de outro xeito, pois ela morreu traxicamente e Hércules, destruído, quixo rendirlle tributo enterrándoa no lugar máis fermoso do planeta. Parece ser que percorreu medio mundo, pero o semideus tivo claro en canto chegou a este lugar da Campania o que bautizou pois co nome da súa namorada. Así naceu Amalfi. En este punto, para contrarrestar un pouco a subida de azucre que che acabo de meter, só podo recomendarche un bo limón desta terra, aínda que, segundo a lenda, tamén foi Hércules, non, o culpable de que esta froita perfume e lle de sabor á costa amalfitana. Eu quedei parva co tamaño deses limóns, impresionantes. Se os ve miña avoa xa vos digo que alucina. Pero ben, imos volver un pouco máis á terra e entrar na Duomo. Se tes parella e queres casar, xa che digo, non subas hasta a impresionante escalinata da súa man, porque xa sabes que aquí son bastante supersticiosos e parece ser que se o faz deste xeito non ides durar. Pero ben, voume deixar de historia xa e volver ao que é o Duomo, non, que é o símbolo de Amalfi e que está conformada pois por dúas igrexas que están interconectadas, tamén unha cripta e o chamado como claustro do paraíso. A min encántame pola mistura de estilos que ten, que nada máis entrar na plaza, non, que xa está esa praza, nada máis chegas á vila por mar, xa te atopas con ela e destaca, non? Eu entrei ao seu interior a través do claustro, onde pagas unha pequena entrada, é un claustro que está pois cheo de columnas de mármore e arcos con formas árabes, nos que se atopan pois 6 capelas pertencentes ás que eran daquelas familias nobres da cidade, e tamén algúns dos sarcófagos, non, en relieve que aínda se conservan, algo deteriorados, debo dicir. Despois entras ao que sería a Basílica do Crucifixo, que data de comezos da Idade Media e que conserva, pois, moitos frescos, a verdade. Son obras da época gótica, tamén algún mosaico. É como unha especie de sala de exposicións con moitos obxetos relixiosos que demostran un pouco, pois, o poder económico da vila, non? Un poder económico que tiña moito que ver coa produción dese papel, non? Do que falábamos ao comezo desta sección. Dende a Basílica xa podes acceder directamente á cripta, que ten un estilo moi similar ao da Catedral de Salerno, onde repousan pois os restos de San Andrés, traídos parece ser directamente dende Constantinopla. No seu interior a verdade é que hai varias estatuas de bronce, chaman bastante a atención, tamén de mármore, e tamén un fresco que representa un pouco a chegada do corpo, non, do santo ata esta zona, ata Amalfi, e onde se aprecia un pouco como era a antiga igrexa romano-bizantina, non? A única mostra que queda. Din que hai unha especie de milagre que pasa pois repetidamente de cando en vez e é que a tumba do santo solta unha especie de aceite en determinadas épocas do ano. Non se sabe moi ben por qué, pois obviamente pois prefiren decir que é un milagre. E despois, por suposto, Amalfi é cuestión de pateala, camiñar, e ver o que hai, entrar nas súas tendas, nos restaurantes. A verdade é que ten miradores moi bonitos, as praias tamén, que non son cousa de outro mundo, pero bueno, non está mal. É un lugar que a verdade paga a pena e que ten moitísima vida. Así que, se tes a opción de quedarte ali algunha noite, pois quen sabe, igual o disfrutas de outro xeito. A carón de Amalfi, case unidos, está a Trani, que é o pobo máis pequeno de Italia en extensión, menos de 1 km². Literalmente, unha praia e algo de terreo gañado ao acantilado, non ten máis. Acceder é case un misterio, porque a entrada está xusto despois dun túnel e basicamente pois hai como un semáforo, entón é difícil, digamos, vela, non? Ou polo menos entender que tens que entrar por ali. E nada, vive basicamente de xente de paso que se achega a tomar un café na praza principal ou que vai á praia, xeralmente xente que xa está en Amalfi que entón pois vai camiñando. Nada, é bonito pero sen máis.
creo que ti tes un poquinho máis de relación con Maiori e Minori, non? Sí, en Minori e en Maiori sí que estiven, pero é un pouco esta idea que dis ti. Son povos que ao final pois teñen unha praia, no caso do Minori e Maiori, se mal non me lembro, tampouco hai xa é na parte como máis baixa, non? Da costa xa non hai esta escaleira, o sea, os povos son Hai nas partes, máis... digamos, na parte posterior, digamos, como que a estrada está moito Pode máis á ser, altura do sí. nivel do mar, non é o caso, sabes, como en Positano, pero sí que Sí, na parte, digamos, máis afastada da costa, hai moitísimos hotéis que collen vantaxe diso para poñerse, non? Que teñas como vistas dende arriba. A min mm, pasoume en Maiori, que me pareceu un lugar tamén moi cómodo, con prezos moito máis asequibles, que está moi ben conectado coas outras localidades. Ten unha cousa que me gustou moito, que é que Maiori e Minori conéctanse por un sendeiro chamado o Sendeiro dos Limóns, porque basicamente ti vas paseando entre limoeiros, que digamos mm, é un dos produtos estrela, non? Con ese... sí, sí, sí. Teñen un montón de doces feitos a partir do limón e, sobre todo, seguramente que moita xente probou o famoso limonchelo, non? Que vende, en particular, de Sorrento. Sí, sí. E esa actividade pareceume como moi interesante, un xeito de percorrer os dous lugares, paseando, vendo vistas interesantes, vendo un pouquiño máis como vive a xente dali, non? Sí, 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 totalmente. Que non tes, pois, o que decías ti, non? Nos lugares, pois, máis centrificados. E nada, iso pareceume moi interesante. Prezos moito máis asequibles, oferta tamén de restaurantes, público tamén xa ves un pouco a diferenza, non? Dos que van buscando, pois, algo máis económico, a mellor en familia, con amigos, grupos grandes. Entón creo que é Sí, un lugar que ofrece moito e que está moi ben conectado. sí, eu concordo. A min Maiori gustoume moito. Ademais, comín ali, dimos un paseo moi agradable. Sí, sí, sí. E Teñen iso, un paseo ademais moi grande, sí, sí, o todo o lado da casta, é dicir, o que é a praia aí xa é moito máis ampla. sí. Pero, por exemplo, en Minori sí que a mí me parece relevante. Hai unhas ruínas romanas que son moi interesantes, que vos convido a que visitedes. Eu, cando fun, estaban pechados porque estaban xa como... É un lugar moi pequeniño, pero a verdade é que, xa digo, son moi amables, todo o mundo como moi hospitalario. Lembro que cando chegamos estaban, por un lado, vendo como o equipo local todos xuntos baixo unha carpa, que eso chamou a atención. Debía xogar o equipo, sabes, o fútbol, Sí. e estaban todos como cantando os goles debaixo dunha carpa. Por outro lado, a outra parte da poboación estaba na igrexa coas celebracións da Semana Santa, como cos Mm, preparativos, sabes? E entón chamoume moito a atención esa dicotomía entre fútbol e igrexa, non? Que define un pouco bastante ben sí. a rexión, non? Que Eh, ahora que falas da Semana Santa, en Italia sí, en xeral, eu creo que no sur en particular, o que vivín eu, a Semana Santa celébrase moitísimo, moito máis que o sí. Nadal, nese sentido, para reunións familiares, para felicitacións e demais, como máis unha festa máis de celebrar, que me chamou Creo que a atención a min eso. Creo que ademais son moitísimo máis respetuosos coa tradición, no sentido de que, por exemplo, chamoume a atención que apagasen as luces das vilas mentres estaba a celebrarse pois as misas de Mm. noite, non? Da Semana Santa, nos días centrais da Semana Santa. Que iso me pareceu como moi chamativo. Imaginadevos estar ceando en Santiago, no Casco Vello, e que de repente toda a iluminación do lugar, sabes, se apague como en sinal de respeto. Anda. Principio pensei que era o ambiente, sabes? De que, pois, eu que sei, será así a vila, sabes? Non sei. Pero non, porque despois saías de cear, xa acabara, digamos, as misas e as celebracións religiosas, volvía a estar todo iluminado como normal. Entón, iso pareceume como, pois sí que hai como un respeto, non? Polo momento das procesións e polo momento do acto, digamos, litúrxico. Pois eso non sabía, pero sí, en xeral, vive moito Sí. esa Semana Santa. E despois, eu creo que a xoia da corona para min é Ravelo. Non sei ti que opinas. Sí, a min gustoume moito. Gustoume moito, fun un autobús que pensei que non sairía desa ruta de autobús, que iba a morir nun autobús urbano, digamos, pero que collín de Atrani, Ravelo. Sí, sí, a min pareceme
claro, hai unhas vistas, aí sí que as vistas son espectaculares, vistas que tes que pagar, bueno, eu non sei cando foches ti, pero cando fun eu para ver... Hai que pagar, hai que pagar. Nos dous casos hai que pagar. Nos dous casos hai que pagar. Non me lembro moito, pero ao mellor 10 euros cada Pois eu unha cousa así, non? paguei 7 porque xusto estaba mirando eu nas guías, na guía turística sempre meto os recibos dos, bueno, os tickets de cando vou cear ou tal, e xusto tiña un ticket metido de Ravelo, da zona o sea, como se chama? Balcón das Esculturas, ou non me lembro moi ben. Terraza al infinito, que soa moito máis bueno, poético. Sí, terraza al infinito, que realmente pues, tache un pouco hasta de vértigo asomarte á terraza. Pero ves, eu creo que polo menos aí non engana, no sentido de que realmente o que ti esperas, o sea, o que ti ves totalmente. supera as expectativas do que tiñas idea, non? Entón creo que sí que é un lugar no que tes que pasar tempo. Os dous lugares, esas dúas, son vilas, basicamente, son casas señoriais, non? Que antigamente pois estarían habitadas por señores da época, algunhas incluso, unha delas mesmo acolleu a estrelas, non, digamos, de Hollywood, de persoeiros, digamos, coñecidos, precisamente por esas vistas tan espectaculares. Eu debo dicir que nese lugar volvín, porque fun pola tarde, dou meu tempo solamente a ver un dos lugares, é un lugar no que a xente non se queda de noite, entón, claro, ten moita vida de restaurantes, de cafeterías e iso pola mañá, sabes, como para comer e demais. Pero, non sei, ti como lembras a experiencia de entrar? Pero ti foches en coche? Eu fun en coche porque xa che dixen que eu atrevíme con todo e sobreviví. Pero mira que eu iba cun italiano, e el dixo, non, vamos ir no autobús aquí público, local. Fun. Debo dicir que o pasei un pouco mal nesas zonas nas que había unha especie de semáforo, se supón que o semáforo te indicaba cando tiñas que pasar porque senón viñan coches de frente, non? O sea, que imaginadevos o estreito que era. De repente, vale, eu non me saltei o semáforo, seguín o semáforo, pasei cando estaba en verde, de repente viñan coches de frente, motos de frente, vale? O sea, xa. Sí. Sí, a nos eu creo que fomos porque recomendáranos no hotel que nos dixeron, é mellor que vayades co autobús, tal, bueno, hai un autobús que, porque hai moita xente realmente que chamou a atención, era xente local que iba, pois a mellor xente que traballa ou sí, podería ser xente que traballaba porque era pois xente nova e tal, e iba pois a mellor vivían a Trani e iba a traballar a Ravelo, foi un autobús, pero bueno, non sei, o sea, mi enhorabuena por ir co coche, porque vamos, eu no autobús iba sufrindo, vía o autobús, claro, cando vas no autobús, cando xira o autobús ti non ves nada, tú ves el vacío allí. Eu pasei mal no autobús, o sea, que mellor no coche non. Pero eu levei no ben, salvo por eses momentos nos que digo, que coño, perdón, que fai este vindo en dirección contraria cando me toca a min? Que pasa? Que eran tramos moi longos, entón eu imagino que se, eu que sei, a persoa que estaba esperando era local e coñece un pouco, sabes, o rollo, meteuse, non ven ninguén, vou tirando. E claro, o problema é, bueno, se é unha Vespa, que ese é outro tema, sabes? As motos, para min é o maior perigo de cando vas conducindo neste tipo, porque non as ves, métense sin dor e non as ves. Pero non me pareceu tan difícil, digamos. Leveino bastante ben, a verdade. É certo que fun un pouco a contrarreloxo, o sea, a contracorrente, no sentido de que subía, sabes, cando xa todo o mundo viña de volta. E despois pola mañá non tiven moito inconveniente porque fun a primeira hora. Entón, como que as horas xogaron a favor. Sí. Pois eu creo que fun, non sei, pola tarde ou mediodía pola tarde, e a verdade é que a min gustoume moitísimo, porque o sitio en sí é agradable. O sea, é un sitio agradable para pasear, non é grande, é pequeniño, e, bueno, claro, as vistas desa parte son espectaculares, pero a parte en sí, o pueblo gustoume. O sea, pareceume un sitio pequeniño, agradable para pasear, para tomar un café, incluso para comer. Non lembro que me pareceran super carísimo, pero... Non, a ver, sobre todo se comes na praza central, onde está, digamos, a igrexa, pois aí é un pouco máis elevado, pois o típico, non? Porque se benefician de que todo o mundo para ali, non? É como a praza central. A min,
por exemplo, para decir os nomes das vilas onde está, digamos, ese balcón famoso, non, esa terraza ao infinito que lle chaman, onde tes unha vista panorámica espectacular, aí esa é coñecida como Villa Cimbrone. Sí. Vale? Aí tamén pagas entrada, ten uns xardíns espectaculares, o sea, non vos imaginedes como unha visitiña de media hora, porque chegar, digamos, para chegar tes que percorrer todo o pobo, non? Hai hotéis mesmo arredor, pero levache un tempiño de onde che deixan, dende onde tes que deixar o, digamos, o coche ou dende onde te deixa o bus Sí, ata chegar a esa especie de vila, non? sí, E sí, sí. despois está a outra que é Villarrúfulo, que esa sí que está, digamos, nada máis chegar. E esa é moi chula tamén, ten un estilo moi curioso a vila, aí sí que podes acceder á casa principal, non? Ten un montón de como se chama, de incluso como de ten como unha especie de museo, non? Na que che van ensinando como era a vila antes, non? Con restos que se foron caendo e demais. Pareceume, a verdade, moi interesante esa visita. Xa vos digo, tanto como para volver ao día seguinte. Sí, eu a esa non fun, o sea, eu só fun a esa vila non fun, solo fun a da Terraza do Infinito, pero sí que me parece, o sea, mereceu a pena, lembro que a sensación foi, mereceu a pena o calvario de chegar aquí para estar, sí, sí. Sí, non sei como é o tema das voltas, non? Porque ti cando vas en bus, sí, sabes cando Tivemos que colles, pero esperar sí, algo, non? sí, sí, sí. Porque facíame moita gracia que onde estaba parada, non? Había sempre, todo o tempo, un montón de xente que eu sempre dicía, pois como veña cheo xa de abaixo, a ver como baixa esta xente. Xa. Pero bueno, sí que é verdade que é un sitio que eu non esquivaría No, de ningún dos xeitos. Igual que outros lugares, pois non pasa nada porque máis ou menos é o que vedes dende a estrada. Neste caso, paga a pena ir e tomalo con calma, ir ben cedo pola mañá para non ter que volver e facer 2 veces o traxecto. Pero sí, eu creo que é moi recomendable. E despois xa, digamos como que xa vimos un pouco máis destacado, quedaríanos xa o tramo final cara ao que é Salerno, e aí cambia un pouquiño o estilo. Eu debo dicir que parei a comer en Chetara, que basicamente ten unha foto, vale? O sea, é dicir, vos ides ali simplemente para ver digamos, a praia que é moi bonita porque ten un montón de, pues, de barcas dos pescadores, podes ver a xente que ao mellor está traballando manualmente, pero despois daste conta de que é iso un lugar de parar case para comer ou para sacar unha foto porque hai moitísimo movimento no parking, digamos, público que hai ali e os restaurantes están todos cheos, basicamente, con lista de espera e demais. Así que se non vos gusta moito isto de parar e queredes realmente comer algo en plan restaurante e non simplemente un bocata para levar, case vos recomendo que reservedes. Ou senón co esquivedes. É moi habitual comer ali o famoso atún, se non me lembro mal, pero non ten máis. O sea, é un deses lugares os que tamén pois está ben, pero non requiere moito tempo na vosa estancia. Ti dixerasme que en Vietri non estiveras, non paraches. no, eu despois de Maiori xa non pasei por Salerno, pero non parei. O sea, realmente eu xa despois de Maiori acabou a miña ruta pola Costa Amalfitana. Xa lembro de pasar por Salerno co coche, pero non non pasei por ningún dos povos, nin Vietri, nin Chetara, nin... A min Vietres sorprendeume moitísimo, porque era un deses lugares que en todos os blogs ou nos lugares que iba vendo dedicaban moi pouquiño tempo, un deses lugares que sí, mencionaban que, bueno, que era un centro de creación de cerámica, que había moitos obradoiros, bla, bla, bla. Despois, cando cheguei ali, levei unha gran sorpresa porque ten bastante vida, é verdade que a cerámica é moi chamativa, así que se vos gusta se vos gusta comprar, que sei, pratos e cousas de decoración, é o lugar ao que tedes que ir. É moi pequeniño, aí foi onde, digamos, collín o meu primeiro ascensor para baixar o pobo, porque digamos como que a estrada queda máis elevada e os lugares para estacionar teñen como, aí teñen ben feito, porque teñen un gran como un gran parking
eu que sei, como que temos todos nas nosas vilas, o sitio no que vas ao mercado e deixas o coche porque non pagas. Bueno, aquí pagas, pero é o mesmo estilo, digamos. Outra cosa que me parece moi importante, levade moedas, que non sei vos como estades habituados, pero eu con isto da pandemia xa casi non manexo, digamos, efectivo, e moito menos moedas, sempre, levas algo, pero moi poquinha cousa, e ali é vital para pagar todo o que sexa, pois eso, parkings, estacionamento. Así que algúns teñen a opción de facelo con tarxeta ou cunha aplicación, pero non me fiaría moito, nin da conexión a internet, nin de poñelos. Así que creo que Vietri é un bo lugar, é patrimonio da humanidade tamén, un pouco por isto. Ten un museo, digamos, con cerámica de, pois, que conta un pouco a historia da vila tamén, da importancia que tiña antigamente aquí, así que eu recoméndovos moito que pasedes. Nada, María, non sei, contame un pouco cal foi a túa sensación xeral, se tiveses que contarlle, recomendarlle ou dicirlle, mira, non paga a pena, cal sería o teu veredicto sobre a Costa Amalfitana? Pois, a ver, eu unha cousa que teño que dicir que é clara, que comer vas comer ben. Iso sí. O sea, pagar, e incluso pagando pouco. En xeral en Italia comese moi ben, poucos cartos. Bueno, por uns a ver, dependerá dos sitios, pero a pasta ao final non é un plato caro, está ben en xeral, está ben feita, pero eu, sobre todo, o que lle recomendaría á xente é, sobre todo, ir con tempo para facer, por exemplo, rutas. Sí. Porque eu non puiden facelas, quedoume esa cousa, non, de digo, gustaríame ir con tempo, tranquilamente, para facer rutas. Por suposto, non ir en verán, o sea, non ir en verán, evitar as tempadas altas, non xa porque hai moita xente nos sitios, senón polo transporte, para moverse, porque é que contábanos a xente que un pouco que dicías ti, contaba a xente dos locais, non, dos hoteles que estábamos, que non se pode, que non te podes mover co coche. O sea, que podes estar unha hora sen moverte 1 milímetro nas estradas. E ademais o alugueiro, se vas con coche, o alugueiro é moi caro. É dicir, nese sentido, se vas cun presuposto un pouco máis axustado, paga a pena que te movas en ferry ou en transporte público, Sí. Porque vas a forrar pasta sí ou sí. Tens que planificalo moito mellor, tens que non ir con horarios axustados, porque iso tamén non funciona. É un destino que non serve para ir con presas. Sí. E sobre todo é iso, o sea, o coche realmente é unha parte moi importante do presuposto que vayas a invertir. A min, que non fun en temporada alta tampouco, pareceume que xa estaba un pouquiño saturado, digamos, o tema da circulación, non me quero imaginar como sería aquilo en verán. É dicir, Claro, sí. xullo e agosto, se podedes evitalo, eu evitarío para non sufrir, non? Porque ao final vas a estar pelexando todo o tempo que se o autobús non pasa, que se non podes entrar porque vai petao, que se te quedas nunha caravana de non sei cantas horas parado e non te podes mover porque algún pepito aparcou mal, ese tipo de cousas, non? Sí, e ademais supoño que en verán nesa zona vai moita calor. Sí. Porque, bueno, eu que vou moito a Pulla, que está máis ou menos en paralelo, casi un pouco máis abaixo, vai moita calor. Nos os galegos sí, bueno, na nosa zona, por Pontevedra, na provincia de Pontevedra, digamos, vai calor no verán, pero un calor soportable. Hai algúns días así de picos, pero o calor do sur de Italia é porque é húmido, é pesante. Sí. Entonces é mellor pois evitar, por moitas razóns, o verán. Sí. Eu o que sí que, por exemplo, se a xente vai con coche, o que sí que recomendaría, porque sempre hai hoteles que non están, que están un pouco, eu que fixen foi quedar en hoteles que estaban fora das entre medias un pouco. Entonces iso sí que che dá un pouco máis de a mellor evitas a mellor, non creo que sea moita diferencia, pero evitas pagar un pouco máis e, bueno, non estás xusto aí no meollo dos sitios. Sí, eu confirmo, tanto en Salerno como en Sorrento collimos hotéis que estaban un poquinho máis afastados do centro e non pagamos, digamos, estacionamento, non? Que parecerá vos unha tontería, pero moitos destes hotéis teñen aparcamento, digamos, privado, pero tes que pagar 20 Sí. euros extra por día, 10 euros, 15 euros extra por día, dependendo do lugar.
30, algúns 50 euros máis, é dicir, realmente o coche marca moito a diferencia de como vai a ser a viaxe, entón te deu en conta tamén a hora de organizar. E unha cousa que non falamos da comida, que a mí me chamou moito a atención, que a pasta, moita xente non, o sea, como que é tradición en Italia que non se come soa, é como un primeiro, non? Despois tens que comer outra cousa. Sí, pues non sei, si pode ser. O sea, sí. A mí o que me chama bueno, realmente cando onde máis como a pasta é na casa, o sea, na casa do meu mozo, non? Sí. Entonces, é a verdade que eu son unha privilexiada porque a nai do meu mozo fai a pasta a man, entonces eso é un privilexio. Pero sí que é verdade que sempre se come algo despois. Non se come a pasta e xa está. O sea, sí que se come algo. Non, vaya, pero é verdade que a pasta de diario en Italia é unha pasta moi sinxela. O sea, é pasta col suco, como din eles, coa salsa de tomate e xa está. O sea, non hai máis... A min eso chamaba a atención porque eu na miña casa, cando fago a pasta, pois sempre se bota algo a pasta. Ou se bota atún, ou se lle bota carne, ou se lle bota algo. Entonces, eu acordo de cando coñecía o meu mozo, no, que preguntándolle que comeran, non sei que, no, pasta co salsa. Eu, pasta con salsa, xa está. Solo. Pero que tristeza, aparte dixenlle, que tristeza, dixenme, indignadísimo. Como que tristeza? E claro, realmente a pasta con salsa de tomate feita, que claro que a salsa de tomate non é o que lle botamos nos o bote de tomate. Non é o solís, vale. Entonces, claro. Pues está, pues tarda, leva un tempiño, unha hora, unha tal, está boísima. Pero sí que é verdad que como é un plato tan sinxelo, sí que é verdad que sempre se come algo despois. Non é un plato aí único principal. É como comes a pasta despois, algo máis. Sí, a min chamou a atención iso que me dicía, pero iso é un entrante. Eu como, bueno, é que pasta, é que a pasta, jolín, é pesada, non? Eu a sensación que teño sempre cando comes un bo prato de pasta como que quedas saciado, non? Sí. Eles como que, eso non sei, foi algo que me chamou a atención e que non me agradaba. Hai que da pasta tens que facer outro programa. Porque, verdade. Porque é unha religión. O do tema da pasta aprendes a ver que é unha religión. O sea, a pasta son uns gramos de pasta. A ver, eu lembro que na miña casa nunca na vida se pesou a pasta. Non é que se pesara, é que... Sí, eso é, o sea... pero ademais levan o fatal os italianos, o de... Sí. Isto é matemático, é como café. Eu creo que pasta e café dan para outro viaxantas máis detallado, porque o xeito que teñen eles de facer o café, eu creo que van a España e dalles un ataque ao corazón, eu que sei. Dalles. Non sei, eu creo que é moi interesante, e bueno... Pero bueno, tamén afortunadamente por iso nos gusta cando imos ali, non? E nos sorprenden os sabores, é un pouco interesante iso. É unha cousa, se me deixas dicir, é que sempre o sur de Italia ten unha conexión moi rara con Galicia, porque comen unha cousa, o sea, teñen grelos. Grilos, non? Grilos se chaman. No, bueno, non sei, ao mellor chamanlle tamén. Eu coñezo o chime di rape ou o friarielli, que o mellor, se vedes algunha vez nalgún sitio, bueno, na zona esta, na zona da Amalfi e tal, creo que chaman friarielli, pero na zona de Momozo chamanlle chimi di rapa, e de rape. E de feito, o plato típico desa zona é orecchiette con il chimi di rape, o sea, é como se come unha pasta con grelos. O sea, é que son grelos. Ti cómelos e di, estou comendo grelos. O sea, o sabor é o dos grelos. É unha cousa que me flipou. Non me podo creer. Este comendo grelos no sur de Italia. A min iso contáronmo na Argentina, cando eu preguntaba por grelos, onde se podría conseguir e tal, dicíame, no, pero iso é mellor que vayas a tendas italianas, porque eles sí que os digamos, importaron cara a Argentina cando viaxaron. Entón, eu lembro que ali lle dicían grilos ou algo así. Pode ser, porque ten varios nomes. É o que me diste, como hai tanta variedade tamén de jolín, como pois pasa en España, non, de xeitos, ou en Galicia mesmo, xeitos diferentes de chamar, pois seguramente que é dependendo da rexión. Pero xa sabedes, se vos apetece unha versión diferente, digamos, de un prato diferente cos grelos, é un bo destino, que ademais é que a pasta non ten color, o sea... Sí, é certo. Pasta e pizza non teñen color en calquera outro lugar, digamos, con España xa nin que falar, pero mesmo aquí en Bélxica, que hai un montón de italianos,
Da Argentina xa non falo porque en Argentina reinventaron a cociña italiana, claro, por vale? Suposto. Fixeron unha reinvención da pasta, da pizza, de todo. Non existe para nada, digamos, o que sería, digamos, a pasta tal e como a fan os italianos, así que se ides algún día non vos extrañedes. E nada, moitísimas grazas, eu non sei se nos quedou así algo máis no quinteiro, pero foi un placer poder falar contigo e descubrir un pouco pois esta parte da Costa Amalfitana que bueno, pois a mí me deixou con esa sensación de sí, pero non. Realidade versus expectativas así un pouco sí. pero que bueno, que igualmente eu creo que hai que ver porque sí que ten cousas moi fermosas, sobre todo esa parte natural, e despois o outro queda como un pouco para recordo, como anécdotas, non? Para que cando lle contemos a nosa viaxe a alguén máis, pois botemos unhas risas. Sí. Pois nada, moitas grazas a ti. Foi un placer esta conversa, pasouseme o tempo super rápido. A verdade é que concordo contigo. O sea, creo que é un sitio ao que hai que ir, porque é un sitio espectacular paisexísticamente, pero é certo que, por exemplo, a min gustaríame volver, pero para centrar con tempo e para centrarme máis nesa parte de facer rutas, sendeiros, non tanto pola parte, digamos, pola fachada, non? Exactamente. Xa ves que a Costa Amalfitana ten un pouco de todo para todos os petos. Eu teño que confesar que agora, que me pasou un pouco a decepción dos primeiros días, e que tiven tamén que botar a vista atrás para pensar pois nos imprescindibles da viaxe, no que pagou a pena e no que non, teño que dicir que o balance foi igualmente positivo. Que, como en todos os puntos turísticos masificados, pois hai aspectos que non nos gustan, pero que o xogo das expectativas, pois eu creo que tamén aquí xogou na miña contra, non? Se teño que darche algún consello, primeiro esquece ver todo nun día. A Costa Amalfitana é para gozala, dalle 3 ou 4 días sen rechistar, porque hai moito que facer. O sea, fun bastante tempo e ainda así, pois quedaronme cousas no quinteiro. Engade as illas, Capri, Ischia, a que queiras, pero organiza ben esa viaxe porque as pasaxes escasean, son caras e se non a mercas online, pois pode que viaxes ás 11 para volver ás 4. Así que algo a ter en conta. E terceiro, fai algún dos roteiros que ofrece a zona, non? Esa conexión coa natureza da que tanto falamos ao longo deste episodio non ten prezo, é verdade que é moi recomendable. Precisamente un dos lugares que nos quedaron sen mencionar nesta conversa foron o castelo medieval de Arecci, que está en Salerno, que se atopa a uns 300 metros sobre o nivel do mar e que conta con un pequeno museo, tamén con zona para eventos. Dende ali admiras Salerno e a contorna a vista de Paxaro e basicamente é o punto de entrada pois á Costa Amalfitana dende o sur. E outro dos lugares sería Capri, que podería dar para un episodio en sí mesmo, tamén vos digo, ali poderás quedar 2 ou 3 días en despeinarte, pero aquí vouche facer un repaso rápido, non? Basicamente, nada máis chegar, podes organizar unha viaxe en barco alrededor da illa, custa uns 20 euros por persoa, xa falamos do ferry, non? Que tamén pois é caro, poñede máis ou menos uns 35 euros, dependendo da compañía. Polo xeral, as saídas, non, destas rutas alrededor da illa de Capri están coordinadas cos ferries que van chegando das principais cidades, así que non ides ter moito problema, xa veredes que se vos van a balanzar en canto baixedes. Nesa viaxe dunhas 2 horas poderás admirar os famosos faraglioni, mesmo atravesalos, non? Son eses penedos cos que todos identificamos Capri e que vemos nas redes sociais. E tamén está a famosa Gruta Azul, esa grota churra, unha maravilla. Se vos lembrades do que falamos antes, non, desa grota de lo Esmeraldo, ben, esta é outro nivel aínda moito máis avanzado. Eu creo que é importante saber que a entrada non está incluída, digamos, nese tour alrededor. Entón, basicamente, chegas ao medio da nada e hai un barco que che vai cobrando pois unha entrada adicional. Son uns 14 euros máis ou menos. Despois, hai unha morea de barqueiros que tamén che piden propina polo seu traballo, xa que aparentemente non está incluído na entrada da cova. E cal é a peculiaridade deste lugar? Pois que non se pode acceder dun xeito normal, senón que tens que facelo tumbado nestas barcas por un pequeno orificio minúsculo, cando a marea o permite, e isto fai que o interior da cova sexa dun azul eléctrico increíble.
A experiencia é maravillosa, pero moi curta, con presas, porque claro, queren meter a máis e máis turistas, tendo en conta que este lugar pois está aberto pouco tempo, non? E case todos chegamos ás mesmas horas, entón, nada, que quedas con canas de máis, non che dá tempo nada, o interior está moi oscuro. É certo que os barqueiros tratan de entoar algún tipo de canción, non? Para que vos fagades unha idea. No interior da gruta hai pasaxes subterráneas que hoxe en día están pechadas aparentemente. Dice que era unha piscina privada do emperador Tiberio que bautizou co nome de Villa Jovis, Villa Xúpiter. Unha vez en terra podes subir ao centro histórico no funicular que ten prezo de transporte público, aí nada de sorpresas, e despois é pasear pola Piazza Umberto Primo, que aprecies a Torre do Reloxo, que te achegues aos xardíns de Augusto, unha das vistas máis famosas tamén dos Faraglioni, e tamén a Vía Crab, que é unha antiga calzada romana con forma de S encadeadas, para que te fagas unha idea. A mí non me deu tempo a moito máis, pero do outro lado da illa está Anacapri, con impoñentes miradoiros e villas como a de San Mixel ou a Casa Rosa, ou, non sei, faros como de Punta Carena. E nada, a hora de volver ao porto, pois eu recomendoche que baixes camiñando. Leva uns 15 minutiños e así tamén pois pateas un pouco a illa, que está chea de coches antigos, descapotables, un pouco estilo La Habana, non? E basicamente son taxis que levan os turistas pois á parte alta da illa, aos hotéis, a Anacapri. Outra illa recomendable, Ischia, que está pois tamén no Golfo de Nápoles, co seu característico castelo aragonés, non, construído sobre un peñón. Eu non estiven, así que non podo falar moito, pero sen dúbida outro dos lugares característicos, non, desta rexión da Campania. E así, como a que non quere a cousa, chegamos ao final. Con este episodio imos facer unha pequena parada estival en Viaxantas para cargar baterías, coñecer novos países e contarvos todo con pelos e sinais a partires do outono. Hai trato? Lembra que a actividade non para nas nosas redes sociais, especialmente no Twitter ou en Instagram. Contanos que vas facer ti este verán. Sempre temos ganas de coñecer novos recunchos, especialmente en Galicia, así que non deixes de etiquetarnos en calquera destino. Quen sabe se nos próximos meses será un dos protagonistas do noso podcast. E xa, se queres facernos moi felices, recomenda Viaxantas, comparte os episodios que máis che gusten, suscríbete ou déixanos un comentario na plataforma que utilices habitualmente. Adeus!